Entonces, esto, pues, ten un mérito, a miña maneira de verlo, porque ningún somos regenteiros, eu xa nada. Son, xa, como lle digo, eu aguanta perches, non? Pero bueno, é bonito, eu gustaría, eso sí, que todos fores contentos, e penso que é o caso, eu, pelo menos, deles, xa nada, que eu teño, con Ignacio, xa teño recuerdos moi gratos dele, e para mim, exactamente, unha persona, Manolo Ferreira, xa eu cantar en un sitio, nunca coincidín con ele, ni moito menos, só coincidín cantando aquí, pois, con Manolo Dios, con José María, con Ignacio, con Manolo nunca coincidín, son afortunado de coincidir hoxe, e con Rapaz, pois, con Lupe, pois, afortunadísimo, un xinto, vamos, de cantar e de quixer estar connosco. Cada un, pois, que deu as palabras da súa maneira. Ponche pedir un favor, que antes de marchar, que se unha alguna cousa che falte e que me sabes perdonar. Apresentalo meu filho, fajo de moi boa gana, non lle dá xeita a cantar caso me lle a montaña. Agora xa vou marchar, miña santa do Rubín, espero, compañeros, que quedarás contento. Sempre uma boa ideia, pero depois o que faz? O que já sei? Não é problema. Eu não sei, por mim. Agora, desculpa tua. Então, agora, hostia, ti podes fazer muito aí. Sí, é que, de verdad que eu deixaste-me abrallado, Que dá muitas exigências, pero é xente maior, é xente maior, é xente maior, e gustaba de cantar comigo. E sobretodo, sendo mulher, que vi moi poucas, sí. E a verdad que ten un mérito especial, ten os nosos apoios, os nosos amigos. Bueno, eu levo moi pouquinho tempo regueifando, meu bisabuelo era regueifeiro, daí me ven a ilusión por regueifar, non? E hai máis xente que realmente, como nós, que tamén son así, non son profesionales. Eu teño amigos que tamén, bueno, non se suben a un escenario ou non van á radio como a mellor vou eu, pero sí que pelean tamén por regueifar, non? Entonces, para min ten moito mérito vervos a todos os que estades hoxe aí sentados, porque isto quere dicir que a regueifa ainda justa, que a regueifa sigue viva, que lle gusta aos vellos e tamén lle gusta aos novos, porque os nenos tamén o disfrutan e a xente xoven tamén lle sigue gustando moito. Entonces, eu é a primeira vez que me subo nun escenario a cantar regueifa, a primeira vez. Levarei no con moito orgullo de estrenarme aquí en Borneiro por primeira vez. Para min é un honor cantar con esta xente, porque eles dicen que non son regueifeiros, pero sí, ten moito mérito o que acaban de facer, sí son regueifeiros. A ver, estábamos grandes maestros, dos que vamos ainda aprendendo, pero sí, son regueifeiros. Bueno, para min é un placer que a todos vos vos guste isto, e como muller e como persona xoven, pois vou a seguir intentando mellorar e algún día chegar o que esta xente leva peleando tantos anos. A ver si somos capaces, sobre todo, inculcarlle aos nenos tamén, non? Que é un arte moi bonito, é un arte que traballas moitísimo a mente, que se pode divertir un moitísimo regueifando, e me divirto, o sea, levo casi un ano e me divirto moito regueifando, o sea, que para min é un honor que me chamarades, un placer enorme, direi cantas veces o fajades, vale, a ver si facemos máis xuntanzas de regueifas, porque é unha maravilla escoitaros. Gracias. Vitoria, Virxen do Carme e tamén a San Andrés, baste quedar coa man ou devolvesme outra vez.
galo, puxo um anel de volver aqui e de cantar com meu neto. Pero já o disse outra vez, vou dizer na reunião, e de volver a cantar se não é o mesmo patrão. Vou dizer outra coisa, não é coisa de palácio. Faz o favor, Fernando, a paja e a Inácio. Vai tranquilo, usa Maria, que a coisa que tanto tem. Ele trata para mim, não lhe para ninguém. É coisa vai te é coisa de peseta, se não tem cartos que vem da furgoneta. Quando a outra rifa, digo tu por naturaleza, quero usa Maria que te punhaste a cabeça. Quando a outra rifa, digo tu de contado, o meu conselho, Inácio, que pides por adelantado. Olhe, dizer uma coisa, a não se me vai enfadar, se lhe fazemos caso, hoje não me vimos acabar. Eu não marcho daqui, Fernando, e me deixar de cantar, para me botar fora, primeiro estás-me que pagar. Eu pensei, Inácio, que vinhas para aqui de balde, ai se queres cobrar que te pelo o alcalde. Eu pensei que era assim, agora mandas para o alcalde os cartos da Uchuchati. Andei-lhe faltar-lhe fazenda a pelota, isso também não sabemos, está-te muito enganado que te serás de Podemos. Digo-te aqui, Inácio, digo-te o meu amiguete, eu já sei que te levei ideia, o condenado do periquete. O nosso alcalde é bem espabilado, pero com o teu voto, Fernando, está-te muito enganado. Não te devia de dizê-lo, que se aprendo a te arrastro, ai, também há que reconhecer, foste discípulo de Castro. Encarrado não nos paga, é sempre bom ver nos contos. Tem um Mercedes para o dia santo, é outro para os dias surdo. Digo-te o Joaquim, digo-te diante desta rapaça, se não queres ir salir mal, vai-te indo para casa. Ti não me fales de Castro, ti não me fales de Castro, a não me esperes mais tempo. Fui o alcalde, fui o que pus em laço. Mira, Inácio, não me venhas com essa função. Era muito amigo de Castro, diz que não pagava a contribuição. Podes te chamar o que queiras, é acabo de contado. Para os alcaldes da volta sempre fui o mais honrado. Ouço dizer de repente, minha Santa Manuela, outro tambor comete e era ali o cabelo. Eu não sei para dizer-lhe acaba nada. Agora quero lhe contar. Eu não sei o que aí, não sei a política, eu não sei o que aí pudo passar. Mira, companheiro, devemos de ter que marchar. Vai-se no chile à noite, dá-nos aqui a hora de almoçar. Cabanela, não me faz casa, Fernando, assim nós já nos veremos. Porque como lhe faz caso, vai-te meter em Podemos. Ele anda tocando, ai, te digo de coração,
que eu venho cheio desse partido que não quer saber nada de religião. Hoje eu contarei, eu creio que já não sou no primeiro. Farás muitas coisas, nunca vais ser morreteiro. Tia, está sem rajado, não é nenhuma maravilha. Tio, olha, meu papá, virates que basto de rotina. Pois eu vou contar assim, mas não me diz a tua filha. Tia, tem rostas abondos, já tens alguma família.